O BNG urxe a Xunta a tomar medidas para evitar que as cinzas e a terra queimada tras o grande incendio forestal acontecido a principios de agosto na Serra do Barbanza cheguen ao mar. Con este fin presentará unha serie de iniciativas no Parlamento. Os nacionalistas poñen en dúbida a eficacia das medidas adotadas por Medio Rural, posto que coas chuvias destes días semella que as cinzas xa chegaron a varios regatos ou ríos como o Pedras. Hoxe, despois de sabermos estes días que arrastres, non sabemos exactamente de que, pero arrastres que baixan da serra a través dos cauces dos canles fluviais á ría, poden ter impacto nos bancos marisqueiros e na ría da Arousa. Ben, no mes de agosto tamén, cando o conselleiro se reuniu cos alcaldes desta comarca, garantizoulles que tomarían todas as medidas necesarias para que, se se produciran choivas, non chegara ningún tipo de arrastre á ría. Ben, nós entendemos unha de dúas, ou que non se tomaron as medidas axeitadas ou que se tomaron tarde. Por esta razón piden á Xunta que informe das medidas tomadas ata o momento e que analice as consecuencias do arrastre das cinzas ata a ría por se resultar afectado algún banco marisqueiro. Que se nos aclare cales foron os medios utilizados, si considera a Consellería que foron suficientes e, unha vez xa con feitos consumados, habendo arrastre na ría, insisto, falta dilucidar exactamente en que consiste ese arrastre, que se nos diga, en canto se avalíe, que se avalíe a maior veridade posible, que se nos diga que dano pode ter isto nos bancos marisqueiros das augas da Pobra e de Boiro e de Ribeira, se fora o caso. E, ao mesmo tempo, xa instamos a Consellería a que adopte medidas de continxencia, medidas económicas, por si, efectivamente, existiran danos no sector marisqueiro da nosa zona para axudar económicamente as persoas e as confrarías que se vexan afectadas. Por último, demandan ao Goberno autonómico que inicie un diálogo coas comunidades de montes para a recuperación da superficie queimada.